Tateta, tareta, tareta, tateta, tare. Como estamos, familia? Que? Escoita, vai auténtica maravilla que teño unha cabaza no forno que está acaramelando perfectamente e a vivir. É logo ti que pensas, que aquí chegamos nós e moitas veces é chegar a encher. Hai que ir traballando, ti igual non, que estás descansando na camiña, ou igual xa traballaxe, non o sei. Pero eu, moitas veces hai que dar pos caldos, pa cabaza esa ben asadiña no forno. Porque hoxe, amigos meus, hoxe temos un risotto de cabaza, vale? Pero un risotto de cabaza non é unha cousa normal. Ímolo implementar no propio risotto para que quede laranxiña, bonito, con esa cor que ten tan bonita a cabaza e sobre todo despois cunha crema de queixo, uns dadillos de xamón por aí e ides flipar como vai iso, chaval. Como vai? Bueno, que tal? Como che vai todo a ti? A mí maravillosamente, porque o de traballar na cociña é unha cousa que se che gusta é disfrutar todo o rato. Así que o que imos facer é presentar o chea de ingredientes que temos por aquí, que non son moitos, pero teñen moi boa calidade e empezamos a cociñar, que xa verás como vos gusta. Por aquí un pouco de auga, para despois facer un caldiño, estar máis ou menos medido tamén co meu arroz, vale? Temos uns recortes, que é máis que nada a peladura e un pouco de verdura para facer un caldo ben bonito para despois risotealo ben. Temos aquí unha ceboliña fresca, temos un pouco de xamón curado, gordiño para facer uns tacos, temos un queixo do país. Hai o queixo do país con esta tona, con esta leite, con esta nata que podría ser tamén. Imos facer unha crema espectacular. Temos un pouco de manteiga, algo, evidentemente, de parmigiano, vale? Porque senón non podemos mantecar ao final de todo. Un pouco de salvia e para que darlle un toque así ácido e bonito, un chisco de viño branco. Veña que vamos cun risotiño laranxa. E moi bons días. Como estás? Iván. Que tal todo? Empecé a mañá accidentada, pero ben. Que pasou? Deronme un golpe co coche. Sí. Non foi grave. Todo ben. Non foi grave. No. Pero a ver, o mellor, o máis importante, xa que non foi grave nin pola túa parte nin pola outra, non? No. Vale, perfecto. De quen foi a culpa? Nada atrás. Vale, xa está. Mira que a min ponme dunha mala uva. Por que? O dos coches, todo. Cando teño un pequeno roce na historia tal, póñome dunha mala uva. Non Xa sei vos que pagamos choquedes con seguros. Iván, Non, por favor. Chocade comigo, Non, boa para. persoa. Póñome de mala Calmo, uva. vos estades nerviosos. Choquedes con Iván. Póñome de mala uva, pero non me poño mal coa outra persoa. Pero por dentro, bu. Pero pásame con moitas cousas, son un tipo de bon humor e moi tal, pero caime un vaso, chao, un vaso de 50 céntimos, de 10 céntimos, e póñome de mala uva. Caime un chisco de auga na tal, a veces digo, pero que che pasa, macho? Mira que hai problemas na vida como tal. E no coche, como diste, mira, ven, boa nota, tomade nota. No, a mí vaime ben cambiar a defensa, vaime ben. Xa tiña un pouco así rasgado, mira, vaime ben. Vale. Dixe, mira que ben. Ti eres moi lista. Vamos a ver, mira que che traio hoxe. E que vos traio hoxe a vos porque é unha auténtica maravilla. De feito, creo que é un dos risotos dos últimos anos cando vin esta receita que foi por internet, mirando un pouco, dixen, mira, por que lle deron esta cor a este risotto? Era unha cor totalmente alaranxada, non? E dixen, e despois poño a mirar, era unha cabaza asada, que estamos acabando de asar a cabaza, e era todo así como ben postiño no seu sitio, tal, e con esa risotada que nos últimos 5 minutos, ese cando lle botas o puré de cabaza, e manteigas todo ese arroz con esa historia. É unha auténtica maravilla. Polo tanto, o que imos facer nós, de primeiras de todo, é un caldiño con isto, e imos restruindo o xamón. Sabedes como facemos sempre, non? A ver, un caldo. O caldo, eu acabo de pelar esa historia, acabo de pelar a cabaza, e creo que os propios recortes que moitas veces dicimos, pero para que valen tamén a cabaza ben pelada e pouco máis. Déxame facer unha cousa, que estos recortes, darlle un pouquiño tamén de xeito, mirade, así, esta cebola, un pouco de xeito tamén, que estaba aí, e metémola. Unha das cousas importantes, cando facemos un arroz, cando facemos calquer historia, vale? Que os caldos, as augas, casquemollas, calquer cousa, que teñan sabor. Aquí cansámonos de dicir no está chebo que teñan sabor, pero non hai que botarlle hoxe nin un cacho de xamón, nin un cacho de polo, as propias verduras tostadas, a propia cabaza, que ten un pouco de sentido, non? Meter todo aí no seu grupo e viar. Mirade, aquí, imos tostar un minuto, porque non é tostar, imos quecer
basicamente, as verduras, mirade, imos ir poñendo por aquí, todo postiño, imos poñer tamén esa cabaza, cubrimos, según empece un pouco a subiar o cu da nosa pota, empeza a subir, a facer un pouco de ruido, metemos a auga, vale? E tiramos. Veña, isto por aquí, e así che vai. Disti, as pepiñas tamén, voullas botar hoxe. De feito... Vas coalo despois, igualmente. Claro, evidentemente vou coalo, pero moitas veces falamos das pepiñas, ou ves, por que non as reutilizamos? Son tan poucas que metelas no forno. Ora podería, pero hai que secalas ben, aí tal. Se tivera unha plantación de sementes, claro que as tostaría e poñemos a ter, que encántame comelas, encántame, pero eu creo que así suficiente. Mirade, agora, un chisco de lume para aquí, unha nadiña, neste caso, de aceite, ok? Veña, imos facer unhas talladas pequenas. E logo agora, o que imos facer son unhas talladiñas de xamón, xa veredes, mirade. Cousa chula e bonita. Vale, isto é totalmente prescindible. Pero, a receita, que eu mirei por primeira vez, levaba guanciale, vale, porque era dun italiano. E como era un pouco de guanciale... Guanciale era isto do porco, non? Exactamente, esa papadiña, pero que fan dunha forma especial. E cando digo especial non ten nada especial, pero cúrana con moita pementa, vale? Entón, claro, chega o momento, isto, mira, un pouquiño, non quero moito máis. Quero que dé un pouco de sabor, pero que non atufe. Moitas veces, cando, por exemplo, fago, que isto sí que me interesa falar con vos, ti mete o que queiras, de xamón, o que queiras de guanciale, o que queiras de peixe, pero neste caso, a protagonista é a cabaza. Se lle meto unha turrada de xamón, a cabaza empeza a diluir e ten a cor, pero non ten o sabor. Por lo tanto, isto simplemente é un pouco de fío conductor, case che diría que un pouco para xogar con ela por riba despois, pero vou tostar un pouco o xamón, un nada, 5 segundiños, vou no quitar directamente e vou no apartar para despois meter por riba. Pero a ceboliña fresca que teño aí, quero metela no propio xa aroma deste xamón. Entón, mirad o que fago. Collo isto así, vais pasando a ceboliña xa para aquí. Veña, facemos unha cousa así. Fago así, isto metémolo, que temos os cuncos, xa aproveitamos esa historia. Escoitades por aí como a subía. A subían as dúas cousas. Por aquí, ese xamón que vou quitar xa. Pareceme ben que traes unha receta de cabaza, porque moita xente non se lle ocorre como cociñar a cabaza que non sexa en crema. Bueno, pois a cabaza ten múltiples cousas para facer. Mirade, isto, suficiente. Non lle botamos nunca sal, xa sabedes os caldos, a veces un pouquiño, eso sí, algo de pementa, non me importa, sobre todo cando son de verduras. Isto, rapidamente, mira o que fago. Cuidado aí, que non se nos vaya. Isto é exactamente así. Mirade, ese xamonciño, que simplemente fritiu un pouco, non? E ese aceite, ese aceitiño que me queda aí, isto é unha auténtica maravilla. Deixame un momento apagar o lume para que non se me queime, botar a ceboliña. E temos un aceite como aromatizado con ese xamón, e por aquí, colleme esa auga, e empezamos xa con ese caldo maravilloso. Mirade. Mira como nos mando calar eu as potas. Che que che ven o a... Eso é. Vale, un pouquiño máis de auga, un nada máis. Teño bastante verduriña. Isto, como sempre, a concentración de auga e verdura vai nos dar máis sabor ou menos sabor. Se temos moitísima auga, xa sabemos como vai isto, non? Veña, suficiente, perfecto. Imos tapar aí. Deixamos que ferva. Unha vez que ferva, xentiña na casa, unha vez que ferva, isto en 20 minutos está. Aquelo deben de quedar 10, máis ou menos. Entón vou estar un pouco controlando toda esta historia. E o que fago agora é coller, primeiro, un dadiño de manteiga tamén, porfa, pásamo aí. Un solo. Eso é, un dadiño, sí, porque despois vou a manteigar un pouco o risoto final, con máis. Pero ahora, como xa ten un pouco de graxa, pois veña, voulle botar dos por ti. Veña, así. Non. Perfecto, aí está, por ti. E cólleme a salvia. Ollo, salvia, hoxe. Maravilla, Pois mira, a salvia é pouco utilizada, pouco coñecida. Sabes onde se ve máis? En suplementos dietéticos. Aí sí? Sí, con salvia, porque sabes que hai veces que hai plantas que teñen principios activos, non, que se venden en forma de suplemento, porque a veces o principio activo na planta é baixo, pero véndese illado ese componente concentrado en forma de suplemento. Super concentrado, como moitísimas follas, quitarlle eso e unha gotiña, non? Exacto, o principio activo como máis cantidade, non? Pois sabías que os suplementos
suplementos dietéticos aumentaron bastante nos últimos anos, están proliferando moito. Fixeron un estudo aquí onde se veía que o 75% das persoas consumiran algún suplemento dietético no último ano. Caramba. Quería comentar un pouco a diferencia de suplementos dietéticos con alimentos e con fármacos. Pois entonces dame un segundo que quero dicir unha cousa e contamos iso. Veña. Primeiro, antes de nada, esta folla, con ese peliño, con esa historia, paréceme algo que non empregamos na casa porque non estamos afeitos, pero en Italia empregase moito, en outras gastronomías empregase moito e ten un sabor e un aroma espectacular. Polo tanto, o que vou facer eu é casi medio fritilas, un chisquiño nesta manteiga que teño apagada, pero mira, co calor residual xa vai para arriba, vou cortar esa cebola, vou a meter aí e despois xa recollerei outra vez esa salvia con todo aromatizado para seguir co tal. Entonces agora contame, estabas a dicirme a diferencia entre... Suplemento dietético, alimento ou fármaco. Exactamente, vale, pois dalle vida, que é iso? Sí, os suplementos dietéticos os podemos atopar tanto no supermercado como na farmacia, non sei se te fixaches algunha vez. Perfectamente. É como é posible vale, que é unha cousa, é que é unha parafarmacia. Unha farmacia, entendo que é todo que non son fármacos, que se pode vender nunha farmacia tamén, pero ás veces véndese por separado. Por separado, vale, que non ten unha licencia de farmacia, que non son fármacos. Pois dermocosmética, pois suplementos dietéticos, todas esas cousas. Perfecto. Bueno, cal é a diferencia? Claro, regúlanse, están metidos os suplementos dietéticos na mesma regulación que os alimentos. Vale. Teñen algún plus de algunha cousa que teñen que ter a maiores que os alimentos a nivel normativa, pero están marcadas na mesma normativa que os alimentos. Eso fai que se poidan vender nos supermercados. Ben. Vale. Que pasa? Que moitas veces, cando se venden na farmacia, danos a sensación de que todo o que hai nunha farmacia pois é un fármaco ou ten unha evidencia científica detrás. É mellor seguro. Dá un aspecto de sanitario. Exacto, ¿no? xusto, é de verdade, de veracidade, non? De isto ten que ser bo. Exacto. E pode ser o mesmo suplemento que estamos a topar no supermercado. Exactamente. Non... Porque é un negocio tamén, porque a farmacia é un negocio tamén, vale. Claro, a ver, o problema que temos cos suplementos dietéticos é non é tanto de seguridade, a maioría son seguros se se consumen nas doses que indica o fabricante, vale? Non estamos a falar dun problema de seguridade, pero como a regulación é diferente, moito máis laxa que a dos fármacos, non precisan probar que serven para o fin que se comercializan. Ole! Vale. Vale, entendo. Un fármaco, sí. Un fármaco antes de salir ao mercado ten que ter ensaios clínicos rigurosos, primeiro, de que son seguros. Unha investigación empírica aí, claro. Primeiro, de que son seguros. Segundo, de que serven para o fin para o que se están vendendo. Home, será o mínimo, non? Claro. Interaccións con outros fármacos, efectos secundarios, vale, estos son os fármacos. Os suplementos non. Os suplementos poden sair á venta sin probar que serven para o fin que se venden. Tampouco teñen que probar o tema da seguridade, é algo que se asume por parte do fabricante. Non hai unha farmacovigilancia, non? Por exemplo, os fármacos teñen que probalo antes e teñen un sistema de farmacovigilancia, é dicir, que se sigue avaliando co tempo a súa seguridade. Os suplementos non, os suplementos, mentres non haxa ningún problema, pois asúmese esa responsabilidade por parte do fabricante, non? Entonces, cal é o problema cos suplementos? Claro, é máis un tema económico, é dicir, que aquí mestúranse suplementos que sí teñen evidencias científicas e suplementos que non. E quen sabe? Pois claro, a maioría dos consumidores non teñen esta información. Cuidado que eu entendo unha cousa. Cando ti vas, o primeiro, que isto que me estás a falar, eu normalmente, Lidia, sempre penso na xente que nos está a escoitar, non? Cando estás a falar, isto pareceme superinteresante, sobre todo porque xa vamos un pouco tamén, non vou a dicir cousas raras ni nada, pero un pouco, non a estafa, pero sí a xogar un pouco cos sentimentos, non é? Eu estou, imagínate, digo en serio, a min se mañá me empeza a caer o pelo, gustaríame que me deran un suplemento que non me caera o pelo. En plan, dame desa movida. Porque, o meu peliño, como ti comprenderás, este tupé que teño non se pode caer, non? Pero claro, ti imagínate por un segundo que non hai evidencia científica, que non temos tal, eu empezo a comprar unha historia que pon o teu pelo vai crecer, vai quedar pulido, eu veña a caer... Ese é un pouco estafa tamén, non? Claro, o que sí está regulado é a declaración de propiedades saludables. Quere dicir, ás veces acompañan tanto alimentos como a suplementos alegacións tipo contribúe ao normal funcionamento do sistema inmunitario. Eso é, esa lenda teño na cabeza. Por decir unha, ou articulacións, ou que sexa. Pero é mitiquísima. Vale, este tipo de frases sí que teñen que estar reguladas pola Axencia Europea de Seguridade Alimentaria. É dicir, para que un suplemento ou un alimento leve esta frase, ten que estar aprobada por o... Xa está nun escalón por riba de outros, non? Ten que haberse avaliado que é certo que ese sustancia, ese principio activo serve para poder dicir esa frase. Pero, que pasa? Que podemos dar a feita lei, feita trampa. Podemos dar a entender o mesmo sin dicir esa frase. Exemplo. Se a Axencia Europea de Seguridade Alimentaria non me aproba que o coláxeno hidrolizado serve para o normal funcionamento das articulacións,
Ben, sin Que mítico fago? coláxeno Non que está o de digo, moda. pero poño unha foto cunha articulación, un debuxo. Como do rosa do light, non? Como dos alimentos, moitas veces... Pódese dar a entender o mesmo sen dicir esa frase. Coaccionando un pouco, non? Dar a entender. Condicionando un pouco esas historias. Vale. Tes toda a razón. Tes toda a razón. Un segundo. Sí. Segundo, porque sabes por qué? Sí, continúa, despois sigo. No, porque... Ven conmigo, un segundo, ven conmigo. Porque esto está, amigos. Ay, Lidia, porfa, ponme aí un cantullazo deses laranxas, porfa. Eso é. Maravilla. Perfecto. Mirade como vai a historia. Nós neste momento, vale, vamos a explicar unha cousa, porque está ben interesante o que nos está a dicir, non se nos queimemos, o que nos está a dicir, pero que o vexades ben. Pero unha das cousas que alguén estará agora pensando é por que a meteu no forno? Bueno, xa falamos algunha vez desto, que ti eres moi amiga da cabaza. O forno a caramela dunha forma totalmente... A abraza, dalle unha aperta a esta cabaza, entón vai facendo unhas tostadas, quita unha especie de caramelo, un doce que é maravilloso. De verdad, que se agora probades isto, que ten tamén unhas follinas de salva por aí, parece un auténtico caramelo. De verdad que sí. Que pasa? Nós tamén hoxe vimos xogar un pouco con esas notas ácidas do queixo, con esa crema, un pouquichiño de vinagre no último momento para quitarlle un pouco tamén ese doce, non? E que quede todo moi redondo. Pero esta cousa que se pode facer cocida, que se pode facer unha tixola, eu recomendo que a fagades, porque se a cortades pequena como a min, en 25 minutos estamos un pouco tamén traballando. 30 a 200 grados e que vaya collendo esas historias. E agora, un segundo de nada, antes de que me tal, porque estou aquí, isto está a ferver. Quero que unha vez que ferva este 5 minutos máis. Entón, vamos a facer un pequeno chisquilichasqui, seguimos despois con ese tema, acabamos de pochar un pouco isto, en un nada volvemos aquí, vale? Así refrío un pouco a nosa cabaza. Pois mira, Lidia, como ven aquí. Se estiverades aquí, amigos meus, se estiverades aquí fliparíades. A salvia, a manteiga, un pouco tamén dese xamón aí tocando, e esa ceboliña fresca que está xa, mira, casi tostadiña, trae pa aquí o arroz. Vamos, acordades como vai isto? Como vai? Facilísimo, collemos o arroz, pumba, dunha tacada. E empezamos a subir un pouquichiño o lume sen pasarnos. Vou cambiar eu de aparello. Neste caso, gústame un pouco máis a lingua porque recolle perfectamente polos lados. Teño o viño, ponme o viño por aquí, porfa. O viño, mira, unha cousa que contaba no seu momento. Os italianos, que saben moito de risotos, falan, bueno, primeiro do tipo de arroz, que sexa un carnaroli ou un arborio. Eu con arroz bomba pode chegar perfectamente ben. É verdad que ten máis amilasa, entón, bueno, funciona un pouco mellor. Pero unha das cousas importantes é que teña algo de manteiga e que temos unha boa materia grasa, neste caso pode ser panna, como din elos, a nata, tal, ou un queixo. Queixo que pode ser de todas as cores, vale? Pero sobre todo, inda que non o digan, o importante é o caldo, e o caldo témolo feito, vale? Así que agora, co lume arriba, empezamos a cambiar a primeira cor dese arroz, que é o que lle chamamos nacarar. Ao final non é máis que rustrir un anaquiño. Agora, sempre un chisco de viño, que moitas veces a xente en Italia fai no en seco, é dicir, o arroz meto aí sen aceite. Sempre nos risotos, queres dicir? Sí, vale. Sempre nos risotos colle simplemente o arroz en nada máis, no cu, empeza a tocaros un pouco, despois cortos con viño e empeza co caldo. E a partir de aí, bótalle unha graxa. Eu, cando falei unha vez cun italiano, dicía que el sempre lle botaba algo de cebola, pequeniña, así feita de ceboliña fresca, tal. Entón eu gústame máis, vale, pero pode non botarse. Agora, temos ese viño. Deixamos que ese primeiro viño, co arrociño xa nacarado, empece a ser como absorbido, non? Porque ao final non é máis que un líquido. E nós preparamos o noso cantulleiro para isto. Que licuá. Vamos aló. Collemos, deixame un cunquiño aquí, teño un arroz maravilloso, e o que fago é o seguinte. Mirade, unha volta máis. Eso é, mirade como ahora xa o viño desapareceu, si ou non, viño fora, e o que fago eu é isto. Coller e darlle as primeiras tragalladas de caldiño. Mira a cor laranxa da cabaza. Encántame estas historias. Fas un caldiño de cabaza e como é a cor do caldiño? Laranxa, home, claro. É o que máis tiña, o que prevalece. E aí xa empezamos a xogar un pouco. Agora, como a case sempre, dicimos, sí que é certo, hai que remexer os risotos. Sí. Primeiro minuto a lume forte. Sí. Despois, non tanto. Non hai que estar os 16 minutos que leva un risoto así
nin para atrás. É verdad que hai que ir mollando, e en vez de botarlle o caldo todo de repente, o que facemos agora? Baixarlle o lume, porque está xa movido nos seus primeiros 30 segundos, un minuto, e agora empezamos a remexer de vez en cando. E imos probando de sal dentro de 10 minutos. Vale? Acordadevos que o que imos facer tamén é isto, cun chisco de caldo, nos últimos 5 minutos, ímolo triturar todo para meter aquí. Entonces, cuidado con calcular o caldo, vale? E como fagamos. E o que vou dicir, importante. Se ides facer a receita nesta casa, vale? Na vosa, que tamén é esta, por favor, faced o seguinte. Non collades o que a veces vexo por aí, que colledes o puré, metedes o puré aí e intentades que o arroz se coza nun puré. Non chegades a pasado mañá. Primeiro en auga, primeiro en caldo, neste caso, vai cocendo e cando lle queda pouco e esa arroz xa está casi no seu punto, risoteamos con ese puré de cabaza, de cabaciña, de espinaca, de chícharo, de trigueiro, dame igual, un espárrago verde tamén valería para facer que xa o fixemos aquí, non cun chícharo, creo que o fixen. Entón, agora, paseniño, cando me vai pedindo un pouco de caldo, e nós facemos o seguinte, mirade, que agora é isto, unha cousa tan sinxela como empezar a facer unha crema de queixo. Cólleme, por favor, o queixo, este. E a nata. Viña. Mira, nata, leite, vale? Dá absolutamente igual, depende da capacidade de graxa. Neste caso, como vou empregar moi pouca, vale? Eu vou facer unha crema que, ademais, me vai quedar para outras cousas, porque vou apuntear, pero vai me quedar para un peixe, para unha ensalada, para unhas verduriñas rustridas á grella cun pouco de crema de queixo. Maravilla. E o que facemos é o seguinte, queixo do país, con un ácido maravilloso, espectacular. Unha tallada así. Fora, mirade, por favor. Pablo, ven aquí, ó. Mira isto. Como lle podemos chamar a isto? Pablo é o cámara que colle o queixo así en pequeno. Cando vedes así en pequeno é Pablo, o outro é David. Vale, por iso eu digo Pablo. Batallo Marmelo, temos a sobremesa galega, unha sobremesa galega por excelencia. Bueno, Marmelo, queixo do país é falar. Que é sobremesa típica. Falar. É un pouco de licor café, ou de ervas, ou que eu teño que meterlle tamén un pouquiño, se falamos moito tempo, en 4 ou 5 horas un chipirichiño deses. E para falar non necesitas licor café. Non, o sabe todo o mundo tamén. Veña, aquí empezamos a meter ese queixo, vale? O propio calor residual, vale, que se vai metendo agora, vai empezar a derreter todo isto. E cunha varelliña imos empezando a traballar. Eso sí, isto a lume moi pequeno, por qué? Porque senón queimamos a nata, que vamos a estar. Entón, agora sí, chisquili-chasqui de nada, mentras isto se empeza a facer a ese lume pequeno, seguimos un pouco risoteando, chegamos con iso, acabas de contarme unha historia que me parecía bastante interesante e acabamos con a receita que vos vai a esbourar a cabeza. Recórdao. Veña! Ai, Dios mío querido, como vai isto? Mira, o queixo do país a min non hai nin Castilla-La Mancha, nin Castilla e León, mira que me gustan os queixos curadiños e tal, pero isto é unha auténtica maravilla, amigos. Agora o que imos facer é que enfríe un pouco para que calle. E isto vai ser como unha sombriña por riba do noso risoto. Pero antes de nada, o que nos queda, mirad o que é, facer unha cousa tal que así. Poñemos isto, poñemos un pouquichiño de caldo. Teño prácticamente, mirade, xa o meu arroz no seu punto, 5 minutillos, poden quedar máis ou menos. Facemos unha cousa tal que así. Ese caldiño un pouco máis, para que tampouco este moi callado, vale? Eso, que non este moi espeso. Veña, por aquí creo que pode chegar. E fago o seguinte. Mira, teño a máis aquí traballamos todos, Fago unha crema de cabaza instantánea. Que vou meter aquí agora un pouco de manteiga e 4 cousas. E un pouco de queixo, que creo que é máis que suficiente. Veña, e quero que me acabes de contar nun segundo o que me estabas a contar. Dime. Pois estaba comentando que eso, os suplementos non todos teñen evidencias para o fin para que se venden, pero eso non quere decir que todos
non as teñan. Quero dicir, hai suplementos que sí. Pois, por exemplo, a vitamina D no primeiro ano de vida, o ácido fólico 3 meses antes de intentar buscar un embarazo, por exemplo, a B12 na población vegetariana ou vegana, pois a creatina en certos usos. Quero dicir, hai suplementos que sí. Que pasa? Que como sabe o consumidor discernir? Pois claro, témolo complicado. Primeiro, que non lo recomende un profesional da saúde. Segundo, a ser posible que ese profesional da saúde non o venda. Porque claro, pode haber un conflito de interese, non sempre, pero pode ser. E moitas veces a persoa que vende está formada pola empresa que comercializa o produto. Sei por onde vas. Hai conflito de interese por todos lados. Entonces, é difícil, non digo que os suplementos sexan malos, os suplementos teñen o seu uso, pero tampouco sirven para todo, Porque, decir, teñen usos específicos para colectivos específicos. Pero acaba de dicirlo moi ben. E non todo vale. Fai pouco lía, en plan, que había como 4 ou 5 que estaban aí, punto. Co demais era na corda. Un pouco para aquí, un pouco para acá. Que verdad, falaches ahora da creatina, que é un dos que máis testados está, que leva moitísimo tempo, que ademais agora están incluso saindo estudios que estiven lendo. Pero para os lendo. seus usos, tampouco a creatina Home, sí, para no, todo. Sí, claro, non para pensar ben, claro, exactamente. Claro, para pensar ben hai que comer ben. Para. O mellor suplemento... E dormir ben. O mellor suplemento que tes na túa vida, isto vai en serio totalmente, o dicho o farmacéutico Iván Mariñas, é ver o Estáche Bo. O Estáche Bo é o suplemento que che dá ledicia, que che dá tranquilidade, que che dá... coñecemento. Coñecemento, vale? De receitas de nutrición. Outro día diceme, grazas por facer receitas fáciles, sinxelas, porque no meu día a día, que xa falamos deso, claro, morro e teño 3 turnos de comida, dicía. Era unha ama de casa, neste caso era unha rapaza. De verdade, dicía, só iso xa merece a pena o Estáche Bo. Falo en serio, mirad aquí. Veña, xa temos algo máis. O que está pasando que ese arrociño que está prácticamente feito, vale, teña esa cabaza con ese caldo. E cando está un pouco así, entre mírame non me toque, xa a piques de cocer e cun pouco de caldo, eu apago o lume. Cuidado aquí, Por qué? Porque agora é cando os italianos saben moito e inventaron unha historia que é esta. Manteiga, mirade, un pouco de manteiga. Así. Veña, 3 toques, non lle matamos máis. Ese queixo que me diche ti. Parrambala. E aquí, isto xa aporta sal, xa lle metín sal no seu medio, ainda podemos parar un pouco, ten un chisquiño de caldo, védelo aí, ainda está facendo no chup-chup, e iso que está apagado, calor residual. Temos isto para puntear, a crema de queixo do país para puntear tamén. E agora nós, o típico dos italianos, que cando teñen un cazol así con mango, fan así como se fora un wok. Nós, no Estáche Bo, remexemos. Para qué? Para nun chisclichasqui, montar todo e a papar. Hoxe cociñamos risoto de cabaza con crema de queixo do país. Comezamos asando a cabaza no forno cun chisco de aceite e unhas folliñas de salvia. Ao mesmo tempo que tostamos os recortes da cabaza e outras verduras uns minutos para cubrir de auga e facer un bo caldo. Por outra banda, cortamos o xamón en anacos pequenos para dourar e reservar. E de seguido, incorporar unha pouca manteiga aromatizada cunhas follas de salvia que logo quitaremos e engadindo a ceboliña picada para rustrir uns minutos. E máis tarde, incorporar o arroz, nacarando un par de minutos para botar un pouco de viño branco e incorporar o caldo aos poucos, cociñando uns 10 minutos, remexendo de cando en vez. Mentres, nun cazo, engadimos a nata xunto co queixo do país, mesturando cunhas varillas ata conseguir unha crema perfecta. Agora, trituramos a cabaza asada cun pouco de caldo ata conseguir un puré que integraremos nos últimos 5 minutos do arroz para nos últimos intres engadir a manteiga que nos quedaba, o queixo relado e mesturar o conxunto para emplatar ca crema, o xamón e comezar a papar. Toma, maravilla da natureza. Que cousa tan bonita, Que curriño, ¿no? Ai, Dios mío, querido, cando me poño así un pouco tiquismiquis, ainda saen ben as cousas. Mirad o que hai aquí. Un risoto de toda a vida, que nos últimos minutos fixemos como unha cabaza asada para risotear cun pouco de queixo do país, con esa salvia e con ese xamón curado fritido a primeira hora. Todo sabor para facer o risoto de cabaza do Estáche Bo. Auriño! Levo yo a xente que ten fome. Ai, Dios mío!